temos a honra de dar esta conferencia. O concelleiro de Cultura, Anxo Núñez, xunto co técnico do seu departamento, Santiago Nieto, foron os encargados de dar a coñecer esta importante nova a nivel cultural. O Concello vén de adherirse ao Circuito Estatal de Artes Escénicas para Audiencias Escolares, Audaces, converténdose así no primeiro e único territorio de toda Galicia en formar parte desta iniciativa, con outros 17 espazos a nivel estatal. Somos o primeiro espazo galego en entrar neste circuito, é un feito a resaltar, e comezamos ademais cunha programación importante. Neste 2024 imos ter unha actividade, pero xa temos máis obras previstas para o 2025. Está enfocado basicamente a audiencias escolares. En el vanse a traballar tres eixos de traballo, como vai a ser a exhibición das pezas, despois un apartado de mediación e outro apartado de desarrollo de audiencias, é dicir, fomentar de algún xeito que todas a rapazada que asiste ás sesións pois poda ter se sinta implicada e isto teña continuidade despois no que son no que vai a ser a oferta teatral e de artes escénicas do concello. Dende Outes destacaron a importancia desta proposta, que permitirá chegar á localidade espectáculos teatrais para público escolar de primeiro nivel, achegando a cultura a rapazada e a mocidade e incrementando de paso a oferta de lecer no concello. Este é un circuito ademais que nos resulta moi interesante porque centra o seu obxectivo na xuventude do noso concello e é un valor que nos valoramos moi positivamente porque nos axuda a chegar ás artes escénicas ao público máis xoven do noso concello e iso axuda justamente a incorporar a xoventude á cultura e darlle alternativas de lecer de calidade á poboación máis xoven de Outes, non? A adhesión a este circuito comezará a materializarse xa ao longo do curso 24-25. O catálogo de Audaces incorpora unha trintena de espectáculos, dos que Outes se poderá beneficiar dun total de 4.